Hola, son Jesús Río Vilariño, segundo de ESO A. Como podedes ver, está a nosa clase. Aí, como podedes ver, está aquí onde se senten os nosos compañeros, en total 24. Aquí, como podedes comprobar, aquí temos a fecha dos exámenes, a hora de lectura, aquí se hai alguna charla ou se hai alguna excursión, por aquí poñen algún que hai que facer algún ejercicio e eso, alguna pintura de algún compañeiro, como estamos sentados, e aquí como podes comprobar, aquí onde escribe o profesor, e aquí alguna vez hai ejercicios, poñenos na pizarra, ou tamén xogamos, e aí como podes comprobar é a mesa do noso profesor. E ali está a nosa librería, para as horas que hai que ler. Aquí, como podes comprobar, hai clases para maiores que se llaman ciclos. Hai de electricidade, fontanería, de electricidade e mecánica, como podes ver el coche. E vos quero preguntar se en vuestros colegios hai tamén ciclos.